proxecto de orzamentos de Galicia para o ano 2026 contempla no apartado de exencións fiscais, bonificacións fiscais, perdóns fiscais, unha parte que chega en torno aos 800 millóns. En concreto, 796 millóns de exencións fiscales, de beneficios fiscais, que benefician, bueno, non o digo eu, o dixo o seu conselleiro, benefician a 115.000 galegos e galegas. Isto é, o 4% da población do noso país. Mais que beneficios fiscais parecen privilexios para as élites do noso país, sobre todo para aqueles que atesouran unha gran parte do patrimonio en Galicia. É unha bendición que vostede sexa presidente do Club de Fans de Pedro Sánchez. Vostede de que promoción é de sanchistas? Dos do 18, que decían exactamente un gobierno sin presupuestos es como un coche sin gasolina e un gobierno que non gobierna nada, ou dos do 2025, que din que os orzamentos non son imprescindibles, que leválos a aprobación sin poder aprobalos é perder o tempo e que se pode gobernar perfectamente sin eles. Que tipo de Pedro Sánchez apoia vostede, señor Besteiro?